Bos días, rapaces e rapazas. Hoxe quero explicarvos dunha maneira bastante rápida e bastante básica como ecualizar cada unha das pistas que vamos a necesitar para os beats de rap e ademais para as voces cando gravamos normalmente a unha voz ou dúas voces, vale? Normalmente dividimos as produccións e as grabacións en 5 pistas, 6 pistas se contamos a voz, que serían sample, bombo, caixa, hi-hat e baixo, máis voz. Como é a ecualización en cada un destas fases? Tendo en conta que, por exemplo, o sample e o baixo estén diferenciados, porque hai veces que están na mesma pista, eu vos recomendo separalas, pois cortar os baixos en unha e deixar só os baixos en outra, basicamente. O sample o que facemos é cortar polo menos de 150 para baixo. Esas ondas as van a ocupar, eses hercios os van a ocupar outras zonas e outros instrumentos e non nos interesa que o sample este ocupando un sitio que realmente non ten ningún valor para él. Vale? O bombo é o contrario. O bombo temos que deixar, dende logo, eu cortaría de 40 para baixo, de 40 hercios para baixo, salvo que sea un bombo con moito sub bass, que aí hai que tratalo de outra maneira. Cortaría de 40 para baixo e cortaría de 180 para arriba, dende logo, e en algúns casos incluso de 150 para arriba cortaría. A caixa é moi especial porque ten un toque de grave que se o mantés vai a sonar como moito máis real a caixa, pero tamén, dende logo, de 100 para baixo podela cortar, non vai a afectar demasiado. Donde hai esa diferencia é sobre todo no medio baixo, vale? A partir de 120-150 hercios é onde atopamos ese espacio. O hi-hat de 200 para baixo xeralmente o podes quitar, salvo que haxa algún tipo de hi-hat extraño, vale? E de feito é recomendable porque vos vai a quitar un montón de ruido. E o baixo realmente ten as mesmas características que o bombo, salvo que eu cortaría en 20 en vez de en 40. Isto xa é a miña opción preferencial porque a mí me gustan os baixos fortes. E todo o que vai por arriba de 250 dende logo hai que quitalo. E se é un slap, sí que podes deixar ata 250 para que se note ese slap de baixo, nada máis. E a voz, quitamos de 100 para baixo, de 100 Hz para baixo, cortámolo, non nos fai falla para nada, vale? Así se quita o ruido das pistas e se fai unha produción ou unha mezcla moito máis limpa. Espero que isto vos sirva de axuda para empezar e nos vemos no seguinte vídeo.